O Concello do Carballiño celebrará mañá o primeiro pleno do ano, que terá un formato mixto. Os portavoces estarán reunidos no salón de plenos e o resto da corporación de xeito virtual. A aplicación das novas medidas restrictivas pola pandemia obriga a área de cultura a cancelar as actividades do Entroido e pechar instalacións como a biblioteca. O PSOE de Ribadavia critica a falla de eficiencia do goberno local o non ter presentado aínda os orzamentos, mentres que o goberno local asegura que busca o consenso para presentar o borrador en febreiro. Ola, que tal? Moi boa noite a todos. Hoxe vivimos a primeira xornada con todos os concellos galegos en nivel máximo de restriccións, debido ao continuo aumento que hai nos casos de coronavirus. Tamén preocupa a situación dos hospitais e a saturación que hai nas unidades de cuidados intensivos. Preocupación, como digo, por esa suba continua dos casos activos de coronavirus. Hoxe, na comarca do Carballiño, chegamos aos 136. O Carballiño, ademais, suba hoxe unha xornada de importante suba ata os 86 casos activos. A comarca sobe os casos totais como a consecuencia da suba en varios concellos ata un total de 136. No Carballiño, nos últimos días, os datos subiron de xeito continuo, amosando preocupación. Hoxe presenta un dato importante, subindo 11 casos activos máis ata os 86. A incidencia acumulada está hoxe nos 610 casos por cada 100.000 habitantes. Os focos preocupantes, aínda que estables, son os que se orixinaron o pasado venres en Maside, que hoxe volve a subir ata os 19 contaxios, 4 máis ca onte, e Boborás con 14 casos activos, que ademais, neste caso, é producido por un brote no fogar residencial de Brues. O Concello de Beariz mantén 3 casos activos, Punxín, San Amaro, Oirixo e Piñor mantén 2 casos cada un deles, e no caso de San Cristobo de Cea mantén tamén os 6 casos activos que tiña onte. Tamén en Cea, un positivo obrigou a pechar a casa do Concello, convidando os veciños a que para calquera xestión o fagan de xeito telefónico. En o Ribeiro, o foco preocupante está na residencia de maiores Quercus de Leiro, que hoxe mantén, ademais, o mesmo número de contaxiados. O Concello chega aos 79 casos activos. A maiores, o Concello de Ribadavia hoxe medrou ata os 56 contaxiados de coronavirus. O brote declarado no xeriátrico de Leiro afecta a case todos os residentes e traballadores. Ante esta situación e representando o máximo da comarca do Ribeiro, a Xunta tomou o pasado venres a decisión de intervir o centro. Case todos atópanse asintomáticos e dende o centro aseguran que a situación está estable. A totalidade do Concello ascendeu hoxe ata os 79 casos activos, os mesmos ca onte. Ribadavia presenta hoxe 56 casos activos, 3 máis que na xornada de onte. O Concello de Melón baixan dos 11 casos activos de onte aos 9 de hoxe. Arnoia mantense estable nos 6 casos. Beade sobe hoxe ata os 3 contaxiados para igualar os datos de Cenlle, que tamén sobe hoxe ata os 3 casos. Avión sobe tamén hoxe un caso para contar con 2 positivos, igual que Castrelo de Miño e Cortegada. Cun só caso activo atópase Carballeda de Avia. A comunidade galega rexistra hoxe 1.297 casos novos positivos de coronavirus confirmados por PCR, unha cifra que volveu a subir despois da lixeira baixada que houbo onte e volve a poñerse na liña de aumento habitual destas últimas semanas. Nas últimas 24 horas, a comunidade galega conta con 1.297 positivos novos de coronavirus, facendo que incluso restadas as altas os datos totais pasen os 21.293. Galicia xa encadea 10 días rexistrando cifras preocupantes. A presión asistencial ascendeu tamén. Hoxe hai 8 persoas máis nas unidades de cuidados intensivos, ata as 178, e tamén hai 62 ingresados máis nos hospitais da comunidade, ata os 1.093.
Na área sanitaria de Ourense, Verín e o Barco de Valdeorras hoxe rexistras unha nova suba de casos. Contamos con 114 contaxios novos confirmados por PCR e restadas as altas, a cifra sobe con respecto a onte ata os 2.980 casos, encadeando xa 26 días de suba continua e alcanzando a maior cifra da pandemia. Os ingresos nos hospitais soben hoxe tamén. Contamos con 8 persoas máis hospitalizadas en planta nos 3 hospitais da provincia, ata as 186, delas 14 están nas unidades de cuidados intensivos, 2 máis ca onte. E como decíamos, o inicio deste espazo informativo hoxe foi a primeira xornada que viviu toda a comunidade galega en nivel máximo de restricións sanitarias. Por exemplo, temos moitas medidas, pero as máis destacadas son o peche total da hostalería, tamén o horario reducido para o comercio non esencial e tamén a prohibición de reunirnos entre non conviventes. Estas medidas estarán en vigor durante 3 semanas, dende hoxe ata o día 17 de febreiro. Hoxe achegámonos á rúa para ver como se está a vivir esta primeira xornada de medidas restrictivas. Efectivamente, durante as próximas 3 semanas as principais medidas que nos se notarán na rúa será o peche total da hostelería, que só poderá facer servizo para levar. Ademais, outra das medidas que mitigará esa saída da xente á rúa será o adianto do peche do comercio non esencial, que deberá cerrar as súas portas ás 6 da tarde. Estas medidas o que pretenden é evitar que a xente conflúa, prohibindo tamén as reunións con persoas non convivintes e que saian á rúa a determinadas horas, que se recollan canto antes. Ademais destas medidas, recordamos que tamén as interaccións sociais quedan limitadas ás persoas conviventes. Tamén se reduce a mobilidade fora dos concellos, salvo por traballo, educación e sanidade. O toque de queda mantense ás 10 da noite, a pesar de que o Goberno galego vai a solicitar de novo o Estado poder ampliálo. A práctica deportiva está restringida á práctica ao aire libre, individual e no propio concello. Deste xeito, os gimnasios volverán a pechar as súas portas. Prodúcese tamén o peche total de centros sociais, museos, bibliotecas ou establecementos culturais e de espectáculos. E a novidade desta vez será que as parellas que non convivan xuntas poderán reunirse sempre que non implique incumprir o peche perimetral. Tamén sucede así coas persoas que vivan soas. A maiores tamén, cando vayamos a recoller, por exemplo, un pedido para levar nun restaurante ou nun bar, non poderemos consumilo no mesmo sitio, haberá que levalo á vivenda para a súa consumición. Tamén máis restriccións en canto ao tabaco. Non se vai a poder fumar cando se estea paseando, senón que haberá que facelo nun sitio fixo e sempre alonsado da xente. Os propietarios dos comercios que venden produtos non esenciais estánse tamén a ver moi afectados por estas novas medidas. Teñen que pechar como máximo ás 6 da tarde. Tamén outros establecementos como peluquerías ou centros de estética. Onte falábamos das repercusións que terían as medidas que entraron en vigor para o sector da hostalería. Hoxe acudimos a outro dos sectores que verá reducida a actividade, o comercio non esencial e dentro del os centros de estética e peluquerías. Ás 6 da tarde pechaban os comercios, tanto tendas de roupa, librarías, zapaterías como centros de estética. Todos eles deberán durante as próximas 3 semanas reducir o seu horario habitual. Se para algúns comercios o peche dos bares supón que merma a afluencia de xente, para os centros de estética este cambio de horario é un problema, segundo algún deles. Pois pareceme mal, porque xa as cousas están como están, cerrar ás 6, pois a mellor a partir das 6 ainda tiñas algunha clienta, o que indica que non a podes atender. Entonces xa están todo moi mal, e vamos, non sei como acabaremos, a verdad. Para outros, o horario de peche non sofre grandes cambios, pero co que sí afirman que non están de acordo é que xente dos concellos limítrofes non poidan acudir a recibir este servizo carballiño cando nos seus municipios non contan con esa opción. Pois, claro, a ver, a asistencia ao centro de todos os clientes baixou considerablemente, unha porque a xente ten medo, lóxicamente, logo o cierre das 6 da tarde, bueno, non nos afecta moito porque nós xa cerrábamos ás 7,
e damos servicio ao mediodía, polo tanto, as horas están máis ou menos cubertas e se temos que abrir antes, pois tamén abrimos antes. O dos cierres perimetrais sí que nos afecta máis, tampouco chego a entender porque alguén de San Amaro, ou de Leiro, ou de Maside, ou de Irixo, ou de Cea, que nos seus povos non lle dan este tipo de servicios, non poidan asistir a un centro de estética con unha cita, con todas as medidas de seguridade que temos que adoptar, que intentamos que sexan centros o máis seguro posibles, no que o cliente está solo nunha cabina, independiente, non se mezcla con nadie, non hai unha sala de espera. Entón, o do cierre perimetral sí que non o chegamos a entender, quero dicir, alguén pode entrar a un banco, sacar diñeiro nun caixeiro, tocar, e non pode vir aquí con as medidas de seguridade. Terémonos que adaptar e darlle o mellor servicio que podamos aos clientes que queiran vir. E debido a estas novas medidas restrictivas, onte o Concello anunciaba o peche das instalacións deportivas, pois hoxe facía o propio para anunciar a lóxica cancelación de todas as actividades do Entroido e tamén de instalacións culturais como a Biblioteca Municipal. Unha das celebracións máis próxima e multitudinaria é a do Entroido, que este ano debería celebrarse a mediados do mes de febreiro. Algúns concellos, como o de Ourense, cusas actividades reclaman a poboación de toda a provincia de fora, xa foron canceladas fai varias semanas. Nestes días foi o Concello do Carballiño quen se pronunciou e dende a área de cultura aseguran que a idea de meses atrás era a cancelación completa das actividades por precaución, onde si se fará algunha pequena iniciativa será nos centros educativos onde xa teñen protocolos de actuación que lles permiten manter actividades por grupos. Unhos meses, pois obviamente non sabíamos como iba a transcurrir isto, se agardaba pois que houbera esta terceira ola despois do Nadal, a verdade é que está vindo dunha forma moi agresiva. Por outra beira, pois tamén temos esa ilusión que nos creou a vacuna, pero parece que non vai estar a tempo para Entroido, polo tanto, nós xa hai días, meses, que xa descartábamos en gran parte pois as actividades que se viñan facendo outros anos. Entendemos que seguramente nos colexios pois sí se van a levar a cabo porque teñen xa unha estrutura, unha disciplina e un control dende hai tempo e a mellor sí que ali poden facer algún tipo de actividade respecto ao tema do Entroido e nós en todo caso sí que vamos a colaborar con eles na medida do que nos soliciten, pero xa digo, non estamos en condicións e despois do que le va a pasar estes días obviamente de poder realizar o Entroido no Carballiño. Agardamos tamén, por certo, a ver se podemos ter o de verán, pero o dito, agora mesmo estamos nunha situación mala polas restriccións que temos, polo nivel de contagio que está a ter a nosa comunidade autónoma e dende logo pois toca responsabilidade e prudencia. En canto ás cancelacións culturais, o Casino do Carballiño tamén anunciou onte que a partir de hoxe pecharían as súas portas e cancelarían as actividades, agardando poder retomar a normalidade o antes posible. En Ribadavia tamén se tomaron medidas de carácter cultural, como o peche definitivo das instalacións da Casa da Cultura e Biblioteca Municipal, o Conservatorio e a Escola de Música e a Oficina de Turismo. Feijóo vende a anunciar a ampliación do orzamento para o segundo plan de rescate que chegará aos 150.000 euros entre os dous plans de axudas. Feijóo subliñou que deste xeito a Xunta terá chegado en total máis de 150 millóns de euros. Ao respecto, lembrou o traballo importantísimo que o Goberno galego está a facer para apoiar os sectores que o están a pasar peor. As previsións destas liñas de axuda son a atención ás familias en situación de especial vulnerabilidade, a minimización do impacto económico e social da COVID nos alugueiros, o plan de choque para o sector turístico e actuacións de sostemento do emprego. A Administración Autonómica está a facer un esforzo importantísimo para apoiar os sectores que o están a pasar peor, pero non lles oculto que me gustaría contar con todas as administracións. Xa estamos a falar coa administración local para sumar apoios á hostalería e oxalá esta tarde podamos chegar a un acordo. Por a nosa parte, temos decidido ampliar de 50 millóns de euros deste segundo plan de rescate a 75 millóns de euros neste segundo plan de rescate. Polo que, no total, aportaremos máis de 150 millóns de euros.
O titular da Xunta expresou o desexo de contar co respaldo do Parlamento para trasladar ao presidente do Goberno Central na xuntanza, que terá lugar este venres, aspectos importantes como a proposta de flexibilizar o toque de queda, a necesidade de buscar un consenso nacional sobre o teletraballo ou o debate sobre se en determinados contextos debe facerse obrigatorio o uso das máscaras FFP2. Como quinto asunto, reiterou a necesidade de dispoñer dun calendario de vacinación definido de principio a fin da campaña. O Concello do Carballiño vai a celebrar mañá o primeiro pleno ordinario deste ano 2021 e terá un formato mixto. Os portavoces van a estar reunidos no Salón de Plenos do Concello e o resto da corporación de xeito virtual. A Corporación do Concello do Carballiño reúnese mañá en sesión plenaria a partir das 9 da mañá. Os interesados en seguir esta sesión poderán facelo, como sempre, dende Badal Televisión. O formato desta ocasión deberá ser mixto a causa das novas medidas que entraron en vigor dende esta xornada. Así, os portavoces estarán presentes no Salón de Plenos e os demais membros de xeito virtual. A sesión contará coa aprobación definitiva do Servizo de Axuda no Fogar á mesma empresa que o xestionaba antes. En canto ás propostas da oposición, destaca unha proposta unánime representada por unha moción de espazo común, na que se pide a modificación das bases para a segunda convocatoria das axudas fronte ao coronavirus e a recuperación dos traballadores do Servizo de Orientación Laboral. O Partido Popular pon sobre a mesa a necesidade da creación dun cemiterio de titularidade municipal. En canto ao Bloque Nacionalista Galego, van a propoñer a elaboración dun censo de produtores locais para facilitar a venda no comercio de proximidade. Hoxe, no espazo de entrevistas de María Muleiro, a Cotío, vai a estar connosco Lorena Peleteiro, a portavoz socialista de Punxín. Hoxe, no noso espazo de entrevistas a Cotío, contamos coa presenza de Lorena Peleteiro, portavoz socialista no Concello de Punxín. Neste encontro falaremos con ela da actualidade municipal do Concello, facendo un repaso global de como foi o pasado ano e dos presupostos deste novo exercicio xa aprobados. Ademais, tamén nos falará das últimas propostas e críticas feitas ao goberno local, como as relacionadas co funcionamento do Servizo de Axuda no Fogar. Pois mira, eu creo que o primeiro concello da comarca seguramente que aproba os presupostos, e a verdade é que a forma de elaboración dos presupostos de Punxín para este ano, como ven sendo habitual, é un copia-pega de anos anteriores, non? Evidentemente se aprobaron en pleno esos orzamentos co voto en contra do Partido Socialista, porque consideramos que non son os orzamentos que Punxín necesita e, dende logo, se viñemos para cambiar as cousas, consideramos que mantendo uns orzamentos como os que están, non se vai a cambiar nada. Punxín é o concello da provincia que menos leva nos orzamentos en canto a inversión. É dicir, menos dun 1% é o que se dedica a inversión, pero é que o agravante non é só eso, é que a parte dese 1% non se utiliza. O Concello de Beariz abre a convocatoria para a elección de xuíz de paz titular cun prazo de 15 días. A Corporación de Beariz vai a proceder á elección do xuíz de paz titular do Concello. Para tal fin, faise esta convocatoria pública cun prazo de 15 días hábiles dende a data de publicación deste dicto no Boletín Oficial da Provincia de Ourense. Os solicitantes poderán participar sempre que sexan españois e maiores de idade e non estean incursos ningunha causa de incapacidade. A documentación que debe entregar á alcaldía é a certificación de nacimento ou fotocopia autenticada do DNI, a certificación expedida polo Rexistro Central de Penados e Rebeldes e a xustificación de méritos que poidan alegar. O PSOE de Ribadavia critica a ineficacia do goberno local ao non ter presentado aínda os orzamentos para este 2021.
Os socialistas lembran que levan insistindo dende o pasado mes de maio, cando facilitaron e aprobaron os anteriores orzamentos, en porse a traballar canto antes para elaborar os deste ano. Dende o Grupo Municipal Socialista recordan que no pasado ano facilitaron os orzamentos e apoiaron as modificacións orzamentarias e as liñas de axuda para loitar contra a crise económica provocada pola pandemia do coronavirus. O voceiro socialista Ignacio Gómez destaca que non pode ser que o alcalde non sexa capaz de presentar ningún borrador de orzamentos nin de chamar a oposición para plantexarlle os mesmos orzamentos. Para Gómez, esta situación é culpa da falta total de xestión e planificación e critica que non se consiga maior financiación de entidades como a Deputación e a Xunta. Pola súa parte, o alcalde César Fernández informou a este medio que con estas contas levaránse o pleno en febreiro e que levan traballando nelas dende o pasado mes de novembro. É que levamos traballando xa no orzamento municipal dende o mes de novembro, pero claro, isto, como todo vai cambiando, como podedes ver e comprobar día a día, e aí se que ir axustando as novas situacións e a diferentes cuestións, eu tiñamos a idea inicial de poder presentalo no pleno do mes de xaneiro, pero a verdade é que non vamos a chegar a tempo e a nosa intención agora será ver se podemos presentar no mes de febreiro, que eu confío en que sí, confío en que para o mes de febreiro sí teremos, porque xa non é só o borrador elaborado, que máis ou menos xa o temos prácticamente listo, pero que claro, agora nos falta toda a parte de traballalo e consensualo cos grupos da oposición. O Bloque Nacionalista Galego do Concello de Cenlle exixe que se cumpra o acordado para a instalación da fibra óptica, pero din que se faga de xeito efectivo, porque agora mesmo o servizo estáse a dar de forma deficiente. A través dunha moción presentada polo Bloque Nacionalista Galego de Cenlle, acordouse a implantación dunha rede de fibra óptica no termo municipal. Se ben a liña aínda non dá cobertura a todos os núcleos, xa están activas as primeiras achegas do servizo, a cal asegura a formación que para algúns veciños é deficiente, lento e que incluso carece de conexión. Dende o Bloque Nacionalista Galego de Cenlle queren manifestar que os acordos do Pleno deben facerse e facerse ben. Afirman que ter unha rede de internet hoxe en día é esencial, posto que nisto radica un dos principais atractivos para modernizar o rural. Así pois, piden ao Concello que implante este suministro, pero de forma efectiva e sen máis excusas. Hoxe día 27 de xaneiro é o Día Internacional da Conmemoración das Vítimas do Holocausto. Esta data busca render homenaxe aos centos de persoas que morreron nos campos de concentración nazi e tomar medidas para axudar os máis novos a crear resiliencia en canto ás ideoloxías de odio. A Asamblea Xeral da ONU decidiu, no 2005, declarar este día tendo en conta que foi o 27 de xaneiro de 1945 cando as tropas soviéticas liberaron o campo de concentración e exterminio nazi de Auschwitz. 6 millóns de homes, mulleres e nenos xudeus morreron no Holocausto. No eido deportivo, o Club Ciclista do Carballiño anunciou a suspensión da actividade do Club de Ciclismo, medida que tiveron que tomar debido ás novas restricións sanitarias, pero que consideran exageradas neste eido. Debido ás novas restricións aprobadas pola Xunta de Galicia, a Escola de Ciclismo anunciou a suspensión da súa actividade. Recordan que as medidas indican que só se permite o deporte individual ao aire libre co consecuente peche dos gimnasios, instalacións deportivas, agás nas que se realizan adestramentos ou competicións de carácter nacional. Dende a organización do Club de Ciclismo consideran que estas medidas son desmesuradas en canto á práctica deportiva, afirmando que esta é unha máxima para garantir o mellor estilo de vida e que non son as que concentran os contaxios. O deporte non é un problema, senón unha solución. Mañá xoves encadeamos no Carballiño unha xornada máis cos ceos cubertos e con precipitacións, maiormente febles, algo máis intensas pola tarde. Tamén teremos unhas temperaturas moi similares ás que tivemos hoxe mércores, 11 graus de temperatura mínima e 15 de máxima.
Día moi similar ao de mañá xoves no concello de Ribadavia. Ceos anubrados, precipitacións tamén e temperaturas moi agradables. Dende logo, demasiado calurosas para esta época do ano. 12 graus de mínima e 17 graus de temperatura máxima. Coa predición meteorolóxica, como sempre, rematamos este espazo informativo. Agora lles invito a continuar con nós. María Muleiro vai facer unha entrevista a Lorena Peleteiro, a voceira do Partido Socialista de Punxín, no espazo de entrevistas a Cotío. E xa saben, como sempre, se queren estar a última do que acontece no Carballiño en todos os concellos da nosa contorna, poden facelo a través da nosa página web www.badalnovas.com ou tamén dende a nosa página de Facebook. Que pasen unha moi boa noite e volvemos mañá.